Boas noites. Xa estamos aquí nun directo máis de Bibliomancia e Tarot. Tiña posto aí que as 11, pero ahora era as 10. Comezo un pouco máis cedo do habitual nestes directos. Vamos esperar que vaya chegando xente. Boas noites. Ídeme saudando por aí. Ben, para os que sodes habituais, pois xa sabedes en que consisten estes directos, pero para os que chegades novos, comento vos que nestes directos de final de mes ou principio do mes intentamos sempre aventurarnos nas enerxías que vai a traer ese mes que entra ou tomar un momento de pausa para sentarnos con nós mesmos e xogar un pouquiño con os oráculos e cos libros, porque unha das formas oraculares que utilizamos aquí é a bibliomancia a través dos libros. Concretamente, utilizamos 3, un diccionario de lingua galega, espero que me estedes escoitando ben, decídeme polo chat, diccionario de lingua galega, unha Ilíada e unha Biblia na Carcolunga. Antes de meternos a fondo e a ver se me sae, porque pensaba escribilo, pero ao final non o fixen, quería facer unha pequena reflexión sobre o que están sendo para min estes directos e o que foi o verán. Por iso vou lenta e despacio escollendo ben as palabras, porque sabedes que foi un verán un pouco tolo, pero un verán ao que lle teño que agradecer moito, pero tamén lle teño que agradecer moito a terme animado a facer estes directos bibliománticos, porque sentar como vos aquí diante dos libros non o fago porque crea realmente que esta é unha maneira de predicir a incertidume do futuro, a incertidume que nos provoca o saber, non? Que mañá é outro día e que vai a ser de nós. Senón que é un espacio tamén no que o espírito encontra unha maneira de recrearse, de liberarse das normas rígidas da lógica e da materia. Non sei se me explico ou sabedes por onde vou. E a todo isto, este verán que estiven tamén en contacto coa xente, vendo xente todos os días, escoitando xente todos os días, pois créame a necesidade de agradecelo en voz alta, de agradecer ter tido esa experiencia, porque, como dicía un mestre do Tao, non sei cal deles, porque está sempre ben citar, non? Apoiarse no argumento de autoridade, que se pode coñecer o mundo sen sair da casa, non? Simplemente poñendo atención a quenes temos enfrente. Entonces, creo que foi moi enriquecedor e creo que necesitaba dicilo en voz alta e pronunciar gracias en voz alta por este tempo e por este tempo que se abriu case a par que eu iniciei os directos de bibliomancia e de tarot. E agora que xa fixen esta reflexión persoal sobre o que foron estes meses, podemos ir comezando xa a fedellar por aquí cos libros. Como sempre, comezamos co Diccionario de Lingua Galega, que é o que nos vai a dar a palabra clave en torno a interpretar os outros dous textos que imos a extraer da Ilíada e da Biblia. O diccionario que utilizo é este, é o meu diccionario da escola, vale? Non é un académico universitario, é este, pero, bueno, teñolle cariño e para mí funciona bastante ben, así que imos alá, concentrámonos un momentiño,
Non sei se me estades a escoitar, decídemo polo chat, porque igual estiven aquí falando e falando sen saber se me escoitabades. Collemos o diccionario, damoslle unhas voltiñas, porque senón eu sei perfectamente por que parte vou. E abrímolo. Bueno, variamos un pouquinho tamén as follas, e alá por donde se abre o diccionario atoparemos a nosa resposta. Pompón e pomposo. Oi, pompa, pompón e pomposo. Vale. Isto é curioso e contradictorio. Pompón, bola de lao de material que se pon como adorno na roupa ou nun gorro. Pomposo, que mostra moito luxo ou riqueza. A boda foi moi pomposa. Pompa, pompón e pomposo. O sea, en realidade cae un modelo sobre pompón pomposo. Pero non sei, sinto a necesidade como de interpretar estas tres palabras xuntas. Boas noites, Blanco Loureiro. Sinto que te comerás os anuncios, así que perdicheste a miña introducción de agradecemento ao universo. Pompa, pompón e pomposo. Pompa, pompón e pomposo. Que podemos interpretar daqui? Bueno, as pompas de xabrón son, por certo, un signo raro, atópanse de maneira escasa. Chegas tarde, estabas na ducha. Pero atópanse, son empregadas ás veces como memento mori e como tempus fugit, non? Pola fragilidade da pompa de xabón. Pero tamén é algo que se infla. Entón, creo que no outubro, ao mellor, traemos moitas ilusións arrastradas do verán ou moitas ilusións que fixemos medrar en setembro, neste período. Non sei se lembrades que na bibliomancia anterior falábamos de que este era un momento de repouso, de coller folgos, de meditar as cousas, pero sobre todo descansar de todo o traballo que fixemos polo verán, que era que as bibliomancias saían bastante axitadas, non? Como de cambio, de movimento. E agora temos isto de pompa, pompón e pomposo. A min soame a que estamos, ao mellor, creándonos ou ilusionándonos con algo e temos que ter cuidado de non crear aí unha burbulla, non? Fálame diso. Non quixera eu ter que vencellalas con nada fúnebre, aínda que tamén nesta época do ano, pois tamén abondan as despedidas, e tamén é esa época do ano que nos achega xa ás festividades de difuntos na nosa cultura. Nada que ver realmente co que me interesa para a lectura, para a interpretación. Eu diría máis ben que hai algo aí que sentimos que é frágil, no que estamos a poñer ilusión, no que estamos a poñer, estamos ao mellor pois, fascinados, non? Coas iridiscencias da burbulla, e temos que ir con cuidado. Non quere dicir que iso que estemos creando non sexa real. Non podes evitar proxectar. Bueno, para isto sirven as lecturas. Agora remato con isto e vou a ese tema de proxectar. Pompón, por outro lado, é unha bola de lao de material, un adorno da roupa, ben sabedes. Ui! Enfócate. Enfócate, cámara. Agora. Ben sabedes que é un obxecto tamén esférico e mol, é dicir, pode ser tamén que esas ilusións da burbulla vayan solidificando de maneira lenta e que nos sintamos de feito cómodos con elas e sintamos tamén que non sei,
Quero decir como agradable ao tacto. Sabedes que hai ás veces situacións na vida ou decisións que se toman, emprendementos que se collen, tal, que se sinten un pouco como fogar, como o lugar no que tiñas que estar, como algo que de repente te sintes cómoda. Esa é a idea que me trae o pompón, non? E tamén a redondez, non hai aristas, non hai ángulos, non hai cousas donde se poidan esconder, non cousas. Pero iso sí, hai que dar ben as voltas a todo, hai que mirar, hai que non haxa ángulos, hai que miralo, hai que mirar toda a superficie esférica, non vai a ser, non, xa sabedes que a lúa só nos mostra unha das súas caras, né? Digamos que o pompón é algo manexable que podemos mirar por todos os lados, podemos pasar da burbulla á solidez do pompón e do pompón ao pomposo, que tampouco hai, unha vez que todo se poña en marcha, que nos sintamos xa nese fogar, sexa fogar de negocio, fogar de relacións, fogar, refírome a ese sitio onde sabes que tes que ir e onde tes que poñer todo e onde te sintes cómoda e non sintes que estás cómoda ou cómodo facendo un sacrificio por estar aí ou por tomar esa decisión, non? Entón, despois tampouco hai que alardear demasiado, tampouco hai que exagerar, tampouco hai que acabar sendo unha señora do barroco rococó, porque iso atrae miradas sobre nós, chama a atención, tamén sabedes, atrae as envidias, e as envidias son malas, e non porque nos vayan a botar un mal de ollo, senón porque ás veces realmente ese mal de ollo materializa se hai moita xente que na súa envexa non pode soportar o que estás a conseguir e querendo ou sen querer vai intentar quitarche esa ilusión, romper a burbulla ou desfacer o pompón. Entonces, digo que hai que ser un pouco cautelosos. En todo caso, tamén, como eu son ás veces un pouco sinestésica, pompa, pompón e pomposo, soame algo que enche a boca de maneira mol, né? Non sei se tedes as mesmas sensacións, pero pareceme algo agradable, como unhas ilusións que se van creando da pompa ao pompón e ao pomposo. Non hai que facerse tampouco aquí o conto da leiteira, que pode ser que o estemos facendo. Bueno, en fin, ao final do verán recollimos os froitos do traballo, de todas as cousas que fixemos. Esta época síntese tamén un pouco como un momento de ver cara atrás como levamos o ano, non? E como vamos a querer seguir levando cara adiante. Pode aí haber tamén esa idea de ilusión, de querer empezar cousas, pero hai que ir con cautela. Non por nada, nesta época do ano, en cando volve a ver, aparte do 1 de xaneiro, en cando hai máis persoas que se inscriben en gimnasios, que se anotan a cursos, obviamente porque tamén inició o curso escolar. Lembrades antes cando intentaban vendernos as editoriais toda uns packs de coleccionista, pois o mesmo, non? Entón, eu diría que hai que ir pois con cuidado, pero é dicir, con cautela, pero mantendo esa ilusión, mantendo esa búsqueda de sentirse acollido, ¿no? No lugar a onde vas ou naquelo que emprendes. A min soame a ilusión, suavidade e calidez. Incluso aquelo cando é pomposo e rococó, tamén. Vou anotar as palabras, porque xa sabedes que nos días seguintes a este directo, nas miñas redes sociais, en Facebook, seguirme en Facebook, vou a colgar as interpretacións destas lecturas de maneira escrita. Pompa, pompón e pomposo.
Agora que fago unha interrupción nesta sesión de bibliomancia, Pompón era un puticlub de Carballo, nin en blanco loureiro, pero interrompo aí un momentiño porque el dixo isto de non podo evitar proxectar. Efectivamente, unha das do interese. Boas noites, Reche. Por aquí. Unha das cousas que teñen estes xogos, estas lecturas bibliománticas e oraculares, é que un tense que proxectar. É imposible facelo de maneira obxectiva. Dicir, a ver, que me estou explicando fatal. Quen é o operante, quen está a manexar o oráculo, ten que facer lecturas o máis xerais e amplas posibles nesa interpretación. Cando se tes un consultante concreto, normalmente axústaste á pregunta que che fixo e un pouco a idea que tes sobre a súa vida, non? É inevitable. E cando un os fai para si mesmo, é inevitable proxectarse. Por iso moitas tarotistas non se tiran a si mesmas as cartas, porque é moi difícil interpretar os significados das cartas sen derivar ti polo camiño que a ti che convén ou interesa, sen escoller ti a mensaxe que che interesa que digan, vale? Pero, cando como espectadores vemos este tipo de directos ou este tipo de actividade, o interesante é proxectarnos. E iso non é malo, de feito creo que é a intención o gusto deste tipo de xogos. Non asistir como un mero espectador, porque resultaría moi aburrido, senón asistir como parte, como que sintes que o que estás a escoitar pode ser unha situación pola que ti estás a pasar. E aínda que non che diga nada, que non resoe contigo o que che están a contar, moitas veces vas parar a pensar ou a reflexionar sobre certas cousas que che pasaron antes na vida ou que che poderían pasar ou que consideras desexables ou non desexables. Entonces, é un exercicio sobre todo moi interesante para aqueles que teñen, por exemplo, dotes artísticas e literarias e humanísticas, porque axuda un pouquiño a ir rompendo as ideas preconcebidas que temos e a decatarnos, ao mellor, do pouco que sabemos da vida e da humanidade ou do moito que sabemos, non? Entonces, a idea de que se te estás proxectando é normal e é o divertido do xogo. Non sei se me expliquei. Vos, que interpretación lle daríades a isto de pompa, pompón e pomposo? Nunca ahora. A Ilíada deixo aí por ao final, verdad? Sí, vamos coa Biblia. Biblia na Carcolunga, que xa coñecedes os que estades aquí. Tampouco vou mirar para non saber exactamente por onde vou. Vale, caí no libro de Samuel, capítulo 13, versículo 34. Vou apuntar e agora lemos. Samuel, capítulo 13, versículo 34. El joven que hacía de centinela, alzando los ojos, vio venir gran tropel de gentes por el camino de Joronaim en la bajada, y lo anunció al rey. He visto gentes que vienen por el camino de Joronaim, por la falda de la montaña. Entonces dijo Jonadab al rey: ya vienen los hijos del rey. Es lo que tu siervo ha dicho.
Y apenas acabó de hablar, llegaron los hijos del rey y alzando la voz lloraron. También el rey y sus servidores lloraron con grandes lamentos. Claro, non coñezo esta pasaxe, entonces resulta un pouco difícil de interpretar, pero tendo en conta que hai monarquía, abundancia de xente, un pouco de lamentos, que falamos de pompas e de pompóns e de pomposidade, imagino que pois volvemos a esa idea de que hai que ter cuidado de non facernos un castelo, de imaginarnos que vamos aquí a triunfar con este emprendemento que teñamos entre mans, novas decisións que tomemos na vida, pero tampouco quere decir que o resultado vai a ser malo, porque choran estes non o sei, pero o versículo 34 só falaba de que se lle anuncia ao rei que vai a recibir a visita dunhos xoves, non? Entón, parece que aquí hai como imprecedento de Blanco Loureiro. Parece que aquí hai como unha vida social, certo balbordo, outra vez esta idea de pompa e de non facernos ilusións. Perdón, de facernos ilusións, pero con coidado. Que vos parece a miña interpretación? É a pasaxe de Absalón, este capítulo é... Este capítulo é o incesto de Amón. O capítulo inteiro, por se vos interesa. Libro de Samuel, capítulo 13, versículo 34. Non imos a interpretar todo o capítulo, pero bueno, é o capítulo onde aparece Tamar, é verdade, non me acordaba. Amón, vale, bueno, un pouco de pompa, que non se nos vai a pinza, non fagamos as cousas dos reis, manteñamos os pés na terra. Facerme ilusións, pero con cuidado, son totalmente yo. Samuel capítulo 13. Pompa sí, pero con cuidado. Quero dicir que tamén nestas interpretacións dos textos non só temos que quedar asfixiados polo propio texto, non? Tamén temos que abrirnos un pouco á interpretación libre. Cada un de nós sabe polo que está pasando, polo que pasou e polo que quere pasar, porque aínda que non sabemos o que vai pasar no futuro, pois todo o mundo se fai plans ou se imagina pois que vai facer dentro dun mes ou mañá mesmo ou dentro dunha semana ou ten cousas entre mans, sabes? Entón, cada un de nós sabe máis ou menos por onde anda. Recórdame a los sueños y las alucinaciones hipnagógicas e hipnopómpicas. ¿Qué palas? Finalmente llegamos a Ilíada. Vamos a ver qué nos conta por aquí. Voy a dar también un par de vueltas. Ainda que creo que... Bueno, non quero estropear este momento. Digo e despois. Bueno, Atenea, que nos fala? Estamos no canto quinto, que nos sae bastante. Non sei de que falas, literalmente nunca destino. Entonces, por que ves Blanco Loureiro se non me entendes? Faltame Tais, a Tais voulle poñer outra falta. Bueno, Atenea, que di... Hoxe non estou moi así para traducir directamente, creo que é máis práctico que lea directamente en castelán. Así que, perdoádeme. Cuán poco se parece a su padre, el hijo de Tideo. Era este de pequeña estatura, pero belicoso, y aunque no le dejase combatir ni señalase, como en la ocasión en la que habiendo ido por embajador a Tebas,
se encontró lejos de los suyos entre multitud de cadmeos y le di orden de que comiera tranquilo en el palacio, conservaba siempre su espíritu valeroso y desafiando a los jóvenes cadmeos, los vencía fácilmente en toda clase de luchas. De tal modo le protegía. Ahora, si es a ti a quien asisto y defiendo, exhortándote a pelear animosamente con los teucros, mas o el excesivo trabajo de la guerra ha fatigado tus miembros o te domina el examen en terror. No, tú eres el hijo del aguerrido Tideo Énida. Non voto fora ao meu maior fan, só pregunto que como pode ser que teña o fan que non me entende, sabes? É un pouco raro. E bueno, os fans sodes así. E respondiéndole, necesito ler a parte que na que Diomedes lle responde porque non me estou enterando exactamente da pasaxe, poido chégame certa idea, non? É unha exhortación a non te desanimes e sigue, vale, vai con coidado, reventou a burbulla, pero sigue, que te estou animando, non te deixes dominar polo terror, non te deixes dominar polo cansancio, non temas que estou contigo, pero necesito saber que di Diomedes. Te conozco, oh diosa, hija de Zeus, que lleva la égida. Por esto te hablaré gustoso, sin ocultarte nada. No me domina el examen de terror ni flojedad alguna, pero recuerdo todavía las órdenes que me diste. No me dejabas combatir con los bienaventurados dioses, pero si Afrodita, hija de Zeus, se presentara en la pelea, debería herirla con el agudo bronce. Pues bien, ahora retrocedo y he mandado que todos los argivos se replieguen aquí, porque comprendo que Ares impera en la batalla. E contestoulle Atenea, a deusa dos ollos de Curuxa. Diomedes Tírida, carísimo a mi corazón, no temas a Ares ni a ninguno de los inmortales, tanto te voy a ayudar. Ea, endereza los olípidos caballos a Ares el primero, y hiérele de cerca y no respetes al furibundo dios, a ese loco voluble y nacido para dañar, que a Hera y a mí nos prometió combatir contra los teucros en favor de los argivos, y ahora está con aquellos y se ha olvidado de sus palabras. Bueno, pois sí, confirmamos a idea de que Atenea está con nós, estános exhortando á batalla que temos enfrente a Ares, que nos dá un pouco de recelo, pero ela di que non o temamos, que ele é voluble, que non cumple a súa palabra e que se persistimos cumpliremos coas súas órdenes que nos deu Atenea. Atenea, gústame Atenea, caeme moi ben Atenea, ou caíame, porque, como dixen no directo de onte, o afer dos velenos na Lobeira Today e de Velo, estou un pouco aburrida xa dos deuses gregos. Todo o mundo di que sabe sobre os deuses gregos na universidade. Todo o tempo se fala dos deuses gregos na miña carreira, quero decir. Todos son deuses gregos e unha acaba un pouco xa aburrida. É normal, son os pilares da nosa cultura, da cultura occidental, non é normal, pero bueno. Entón, Atenea é unha deusa moi curiosa porque é muller, pero é deusa da guerra. Pero non da guerra no mesmo sentido en que Ares. Ares é un deus, como ela di, voluble, violento, de arranque rápido. Ares é o deus que impera na loita. Ares é o deus da forza. Atenea é a deusa da estrategia, da arte, da tecné. Atenea é a deusa da intelequia bélica, é dicir, a deusa dos xenerais, a que inspira como organizar as batallas. Nada que ver con Ares. Ares, digamos que é a forza bruta, quen manexa as armas, quen sabe da loita, quen coñece as artes de loita, pero Atenea é quen prepara as batallas, vale? É a xadrecista, por facer a comparación. Entonces, está Atenea do noso lado.
Entonces, todo o que se nos vai a poñer diante parece que vai a ser pois obstáculos a salvar. Vale. Cuestión de irracionalidade ou forza e podemos con el. Non debemos temelo. Vale. Coa lógica coa estrategia, co pensar calmadamente en frío, co razonar, imos a ir adiante. Outubro é o mes do intelecto, de poñer a traballar a cabeciña e de sentirnos seguros, de saber que imos a poder resolver os problemas que se nos presenten con un pouquiño de reflexión. Pero Ares ten unha lanza, sí, e Atenea ten un escudo, e Atenea ten a égida, e Atenea ten a cabeza de Medusa sobre o peito, e ten dous grifos no casco, e acompaña a Ericteon, o sea que Atenea mola, jolín, Atenea mola. Atenea é a que axuda a Perseo, non? Tamén a decapitar a Medusa. Entonces, imos protegidos para diante, sen dúbida, pero con cuidado. É dicir, poñendo a traballar a cabeza, vale? Non indo por aí ao tolo e ao irracional. Algo que tampouco estou a decir algo moi... Quer decir, non necesitamos facer un directo de bibliomancia para saber que pola vida non hai que ir ao tolo. Ás veces sí, outras veces hai que razonar un pouco, crear algunha estrategia para sair adiante e facelo coa convicción de que podemos, porque obviamente se o damos xa por perdido non o imos sacar adiante. Isto é unha cousa, agora que está tan de moda isto de manifiesta lo que quieres, manifiesta unha casa. Hola, Tais! Boas noites. Pois falamos, fago agora o resumo, porque chega xusto case cara ao final. Agora que rematamos, digo, que está tan de moda isto de manifestar, non sei que, manifestar non sei canto. Explico agora, Tais. Sí que é verdade que nunha cousa teñen razón. Tes que creelo. Se non o crees, non o faz. Tes que é realmente fe. Isto xa o dixen nalgún outro directo. Que a palabra fe témolo secuestrado polas religións, pero fe témolo que ter a todas horas, en todos os momentos, en cada paso que se dá na vida. Porque se ti non crees que podes facer algo, se non crees de verdade, se non tes fe no que vas a facer e se non tes fe en ti mesmo, pois todo se desmorona. Entón, tes que ter fe. Ás veces axuda que a xente que tes ao lado tamén a teña e te infunda un pouco dese valor que se necesita. Entón, Atenea está aí, agarradevos a ela, porque está aí coidándovos. Entonces, deixademe apuntar Rapsodia 5. Bueno, canto quinto. É que no meu libro pon Rapsodia, parece moi bonito Rapsodia. 800, Atenea Diomedes. Mira que a mí non me acaba de convencer. A Ilíada estaba pensando en cambiar de libro, pero hoxe pareceme interesante saber que teño a Atenea do meu lado. Vale. Pregunta Tais por aquí que por que fago este directo un martes e non un xoves. O xoves vai haber directo, pero o xoves é as bravas. Entonces falamos dun tema as bravas. E a bibliomancia eu intento facela cando cae a final de mes. Entón, o día máis próximo que eu teña libre ao final do mes ou ao principio é cando fago a bibliomancia, cando intento facer a bibliomancia, vale? Pero, por exemplo, este fin de semana quería facelo, pero está un pouco liada
Vale, que había festa aquí, vale, había festa aquí, eu xa sabía que non iba a estar eu como para facer bibliomancia, e onte, que era día 30, que era o día que debería facelo, houbo directo na Lobeira. Entón, fixen hoxe, vale, entón, os directos de bibliomancia non teñen día específico, sino que busco un pouco o máis cerca posible ao mes que entra. Sí, é a bibliomancia. Tais ben un pouco... É que como últimamente non me entero de nada. Entonces, vamos a facer o resumo dos libros, vale? Ainda non saquei ningún oráculo, non saquei a Kuan Yin e non saquei ninguna das cartas. As palabras, a palabra que escolleu o diccionario para este mes era pompón, pero a min deume por ler pompa, pompón e pomposo, pareceume que era unha tríada que tiña que sair, non sei por qué, e interpretei non como que son ilusións que se materializan, ou que estamos como creándonos aí un castelo que se nos pode desmoronar. Tamén é verdad que a pompa é frágil, pero o pompón xa é como a mesma moleza e suavidade e lixeireza da pompa, pero solidificada. Así que pode ser que as cousas coas que estemos soñando vayan tomando forma. Pero tampouco nos temos que ir a pois, facernos o conto da leche da leiteira, non? E tampouco alardear demasiado antes de telo entre mans, non? Non presumir moito e tal, non irnos ao pomposo, ou sí, tamén podemos interpretar, porque eu son unha señora moi cautelosa, tamén podemos interpretar que do pompón pasamos ao pomposo porque realmente iso que temos entre mans se materializa con lentitude, con calma, pero cando ven repleto de abundancias, que tamén é a pomposidade do rococó, cuberta de pan de ouro, e de sedas, e de brocados, e de, vamos, a riqueza de Versalles, vale? Entón, tamén podemos interpretalo así. Pero como creo que a maioría dos que estamos aquí somos pobres, e vamos seguir pobres a final de mes, tampouco é como para que nos emocionemos moito con esta lectura, vale? Por si acaso, si eso, xogando un abonoloto, un euro millones, por si acaso. Pero non, porque eu creo que trata máis ben de proxectos que teñamos. Logo, na Biblia saliunos Samuel capítulo 13, no que fala que un rei recibe certa visita, volvemos a esta idea de pomposidade, aínda que a pasaxe acaba con certos prantos dos xoves que visitan ao rei, non sei exactamente por qué. Digo que hai que ter un pouco de cuidado, de presumir demasiado entre a vida social, que está ben, que pode sair ben, pero iso, cautela. E, pois, finalmente, temos o canto quinto, a parte na que, o canto quinto da Ilíada, na que Atenea apura ou exhorta a Diomedes a entrar en loita, que non teña medo, que tenga Ares enfrente, pero que ela está con el, e que non lle tema a volubilidade dese deus. Dicir que sí que temos unha oposición de forzas brutas, unha oposición de obstáculos que temos que salvar, pero salvarémola coa inteligencia, co razonamento, con esa parte que representa Atenea no campo de batalla, que é a estrategia bélica, por tanto a estrategia, por tanto o intelecto. Pero non pasa nada, Atenea está con nós. E agora non sei por que sinto a necesidade de ter unha cabeza de medusa como medalla, como para imitar a Atenea, ¿no? Que os inimigos se petrifiquen só ao mirarme. Entón, esa sería a interpretación. Hai cousas en marcha, non temos que temer, e en vez de tirar de corazón ou de instinto, temos que tirar máis de
de mente, de intelectualidade, pero podemos, estou segura de que podemos. Entón, toca xa, despois dese verán frenético que nos saía na bibliomancia, que eu tiven tamén, así que tamén pode ser que me proxecte, como dicía antes, Blanco Loureiro, que se estaba proxectando. Temos un setembro tranquilo, que nos chamaba a calma, a recuperar as forzas, e agora sí as cousas teñen que empezar a moverse, ten que empezar de novo a maquinaria a traballar neses proxectos que temos, vale? Nesas ilusións que parece que están crecendo e que non está mal facerse ilusións, porque iso é outra cousa. Moitas veces neste mundo que máis vades a escoitar non te fagas ilusións, ten coidado, facerse ilusións é algo malo, e que xa digo, non ten por que ser así. Tamén hai que tomar as cousas con ganas, con fe, crendo que podemos sacalas adiante, porque senón, non? O sea, esas ilusións existen, son para algo, e son para sacalas adiante, así que a por elas, que temos a Atenea do noso lado. Que vos parece? Bueno, ten sentido, xa que cambiamos de estación. Sí. Entonces, agora, pois vou sacar a Kuan Yin para pechar a lectura bibliomántica. Esta. Bueno, a carta que sae é a de recibir. Deixa que a terra famélica do teu corpo se alimente da chuvia das miñas bendicións. Ábrete para recibir todo o que quero darche. Levareiche o alivio. Vamos a ver, recibir. Non sei, non me cadraba moito coa lectura que acabamos de facer, non sei se serve moito de peche, pero pode ser que ao final sí que recibamos algo. Así que, bueno, da pompa ao pomposo, pode ser que pasemos. Só temos que poñer a fe en Kuan Yin e traeranos o alivio das nosas preocupacións e por medio de que? Pois dos froitos do que teñamos entre mans, supoño. Non sei que me pasa Blanco Loureiro por aí polo chat, así que vou abrilo. Ai, esa vina pola mañá. Vou compartir. Dicen que non encaixo neste mundo. Francamente, considero estes comentarios un halago. Quen demo quere encaixar nestes tempos? Billy Wilder dixo iso, polo visto. E bueno, pois agora sí, non sei se queredes se sacamos cartas para completar a lectura ou se sacamos cartas se queredes preguntar algo xa directamente. Eu digo que os espíritos así máis creativos e artísticos en todas as épocas puideron decir algo similar a Billy Wilder. E moitos tiveron, os bons artistas, os grandes literatos, tiveron personalidades bastante fortes e marcadas.
non é só un mito, algúns, a gran maioría sí que tiñan unha personalidade bastante recoñecible. A ver, decídeme no chat, completamos co Lenormand ou directamente facemos preguntas se queredes facer consultas? Teño Lenormand, teño de Marsella tamén, vou sacar. Ai, sacaremos 3 arcanos do de Marsella. Vou coller. Veña, vamos facer unha lectura xeral cos 3 arcanos. Por que non... Pregunta, por que non aderes o inferno de Dante ao oráculo? Porque non teño a bibliomancia. Porque non teño a Divina Comedia en papel. Teño aí en digital. Entonces, non sei. Home, podería facelo con dados. Porque no digital sale unha posición digital de lectura. Están os 22 aquí. E poderíamos facelo así, numérico. É que non teño a Divina Comedia en papel. Eu, se alguén me quere regalar, se alguén me quere regalar, eu toda contenta. Teño unha lista de libros aberta en Amazon. Acabou o teu noivo programa. Bueno, vou sacar. Isto é unha cousa así exclusiva. Dame un pouco de respeto, porque non sei se saberei interpretalas como se debe. Pero teño aquí un tarot da familia do Marsella, o tarot español de Fournier, e vamos a sacar 3 arcanos, só cos arcanos maiores. E entre todos facemos unha interpretación. Que non vos enterades, que non cambiei de día, que este é o directo de Bibliomancia, que o xoves hai directo das Bravas. A ver, que me despisto. Ti podes se o crees, detalles. Ben, vai, ensino vola así. Oi! A torre, os namorados e a temperanza. Ai, man, non sei como interpretar isto. Bueno, a torre, cando é así, a primeira carta viría a representar o que deixamos atrás do pasado recente, porque o último directo de Bibliomancia foi hai 2 ou 3 semanas, entonces digamos que, e efectivamente no meu caso, a torre estivo por aí derribando cousas, rompendo cousas que espero que non volvan a ocorrer. Logo temos os namorados, que normalmente son noticias e decisións que hai que tomar, pero tamén certa armonía e certo equilibrio. En canto a parexa, obviamente, representan pues, o equilibrio. En canto a negocios, pues tamén decisións que se teñen que tomar. Propostas que chegan que non se esperaban. E a tempranza faranos, pois, de conservar a calma, de meditar, de non facer as cousas impulsivamente. Así que, non sei, non me fala de todo esta
esta tirada, máis que nada porque me parece un pouco non moi concreta, moi aberta, non? Sabemos perfectamente de onde vivimos, pero esta templanza, bueno, parece que as cousas cálmanse ou apacíguanse e enfríanse e todo volve ao seu lugar. Habería que sacar unha máis para saber. Bueno, ben, acaba ben equilibrado, ditais. Sí. Vale, vou anotar que esta tamén vos la poño. Torre. Torre. Non me preguntedes por que anotei lovers en vez de os namorados da templanza. Pero sí, esta tirada de torre, enamorados e templanza, sinto aí como se viñéramos dun momento turbulentísimo con cousas que teñen que destruirse xa, que non teñen que volver, edificios que se derrumban, crenzas, malas, malos hábitos, cousas que nos están a facer mal, que se foi todo de maneira turbulenta, logo reencontrámonos de novo co outro, coa humanidade ou con nos mesmos. Pode ser que tamén veu de fora pois algunha noticia, algunha proposta, algo que nos fixo volver a equilibrarnos e así a templanza non vai calmando xa o espírito, van enfriándose os lumes ardentes. Lembrades os lumes de xuño que tamén tiñan que calmarse. Parece que esta lectura é como moi xeral de todos estes meses que levamos facendo é como o resumo das bibliomancias anteriores, casi diría. Non sei que se vos parece acertado iso. Bueno, a templanza a mí sempre me parece unha carta bastante de calma. Home, ten os seus lados negativos tamén. Non sei sacarlle chicha de todas as cartas aínda. Estrumalas como se fueran unha laranxa ou unha froita. Pero bueno, algún día conseguirei. E bueno, pois finalmente esta é a lectura de bibliomancia, das enerxías de outubro, das ilusións que están aí medrando nos nosos corazóns, pero que deben logo materializarse a través non do corazón, senón da razón. A que razón é como unha palabra coxa, non? Porque lle falta o co de diante. No corazón está a razón incluída, non? Polo menos na lingua castelá e na lingua galega. Non sei se vos decatarades algunha vez disso. Igual que head e head en inglés, tamén son palabras relacionadas. E heads en alemán, e head. Son palabras que parece que teñen algo de familiaridade entre elas. A ver, queredes consultar algo? Podedes vos escoller o oráculo. Podedes usar o Lenormand, podedes usar o de Marsella, podedes usar a Kuan Yin. Bueno, de Marsella cos arcanos. Temos tiña o Rider White tamén, se queredes. Digo o Rider, non, o Radiant. Se queredes tamén o saco. Oxe, estou que tiro todo pola fiestra. Veña. Si, os disléxicos niso fixamos. Non hai que facer sempre caso ao corazón. Pois eu diría que sí. Sí que lle hai que facer sempre caso ao corazón.
Porque cando un toma decisións, malas ou boas, só de cabeza, e a decisión sale mal, arrepínteste, chamaste tonto. Cando fas o mesmo, pero o fas de corazón, arrepínteste, pero eu diría que non doe tanto. Non sei por qué. A min non me doe tanto. E eu son, a verdade é que son unha persoa que sí que toma as decisións moito polo corazón. Incluso aínda que as penses, que as reflexiones e tal, se sentiches ese impulso, e non estou a falar só de amor, de parella, estou a falar de moitas outras cousas na vida. De feito, eu a tolería máis grande que fíxena por corazón. Non por amor romántico a unha parella, senón que o fixen de corazón. Porque se agora non o fago, tampouco foi tampouco hai unha superaventura, nin unha tolería, pero unha decisión importante, non gran decisión. Unha decisión importantísima que tomei nesta vida, que foi irme pedir a Erasmus. Gran decisión, non vos riades de min, vale? Naquel momento era unha decisión importante. Fíxeno por corazón, e fíxeno dunha maneira bastante irracional, e non me arrepinto de velo feito. Queredes, volo contar mentras ides pensando se me queredes facer algunha consulta. Eu tiña un profesor, o meu profesor de alemán, xa vos falei algunha vez del, un gran profesor, un gran ser humano. Entonces, él impartía un curso noutra facultade, un matricular. Entonces, primeiro tiñamos a clase con él nun lado, e despois tiñamos que ir a outra facultade, que era en Oviedo, que estaba do outro lado da cidade. Entonces, él colleu un taxi e díxome de ir con él. E cando íamos no taxi, díceme: e logo ti non te animas a facer a pedir a Erasmus? E dixenlle eu, sí, pero a ver, eu non falo ningún idioma fluido, e alemán estou empezando, porque estábamos en A1 de alemán, nivel básico, basiquísimo. Era A1 ou era A2? Xa era A2. Xa non me acordo, porque eu cheguei a A2 na uni en Oviedo. Pero eu creo que daquela, sí, estaba en A1. Había que facer os exames para o ano seguinte, era A1, tiña que ser A1, sí. El díxome, miroume con tal seguridade, e diceme: no, tú podes ir sin problema, no primeiro mes xa aprendes todo, vas ver que vas a aprender de maneira rapidísima, porque só pola necesidade non che vai quedar outra. E ao día seguinte, eu collín e funme matricular ás probas de idioma. Eu convencidísima de que non iba a pasar as probas de idioma. E paséinas. Tamén é verdade que, como era a única que pedira despois, pero despois había que pasar unha entrevista. Ninguén dos que facían a entrevista sabía alemán, polo tanto, ali era moi fácil quedar como a deusa do alemán, que non era, porque eu falaba A1, pero prepararame ben a entrevista, tiña unha compañera de piso alemana que me axudaba, bueno, eu prepareino moi ben, e ala que fun. Se eu non chego a coller aquel taxi aquel día, eu nunca iba a ter esa conversa. El nunca me iba a preguntar iso, porque era un profesor que, bueno, a ver, igual sí, nalgúnha tutoría, el non facía moitas tutorías obrigatorias, isto de que tens que ir ao despacho, falar con el para conocerse, para ver como vas evolucionando, e ter un trato así máis de persoal en canto á aprendizaxe. Eu non era moito de ir por voluntade propia, e el non facía moitas obrigatorias, gracias a Deus. Despois eu xa chegaba un pouco tarde das clases de Historia da Arte á súa, e despois
remataba a clase para a súa casa, nunca, o sea, non era unha relación esta de profesor e alumno que hai nos que hasta se van tomar o café xuntos e teñen conversas de media hora, 3/4 de hora, están aí todo en modo intelectual. Que va? O sea, que eu se non chego a facer iso e non me chego a subir naquel taxi aquel día e non chego a crer no que el me dixo, nunca me iba a matricular nas probas de idioma e nunca iba a ir a Alemania. E iso foi unha decisión que tomei só por puro corazón. Home, que eu xa tiña ganas de ir, pero non me atrevía. Despois tes unha persoa que che di, como esta Atenea da Ilíada, faino que o consigues, e non o faz racionalmente, falo nun impulso, nun golpe de corazón. E creo que moitas veces na vida, claro, a xente non cho conta. Isto non cho conta, porque é como que vai en contra de toda a lógica. Pero creo que as grandes decisións ao final vanse moitas veces a golpe de corazón. Porque a cabeza pérdese, quedaste aí, eu nunca entendí isto, faz a lista de pros e a lista de contras. E quedaste aí, atascado na lista de pros e na lista de contras. E non sales do paso. A decisión final que na toma é o golpe de corazón. Equivócaste, claro. Tamén te vas a equivocar se o faz solo coa mente. Entonces, sinto terme alongado, pero que é unha historia que cada vez que recordo aquel puto minuto, non minuto, que foron 5 minutos, é que para ir andando era lonxe, para coller o autobús era lonxe, pero no taxi era moi corto. Son 5 minutos que me cambiaron a vida. Pois eu tamén digo moitas veces, non o digo, creo que nunca o digo, nunca o dixen aquí, pero sí que o penso moitas veces, que é certo que a palabra cura, porque foi por a súa palabra que eu me atrevín a dar o paso. E moitas veces, pola súa palabra dunha persoa, xa nos amargamos o día, xa nos amargamos a semana, ou o mes, ou nos deprimimos totalmente. Pero tamén é certo que pola súa palabra dunha persoa podeche cambiar a vida totalmente. Que meditáis por aquí? Eu o que sei é que cando tomei decisións, digamos, estratégicas, nunca saíron ben. Así que eu, ao menos, sei que teño que guiarme pola paixón, intuición, corazón. Ese profe merece ser personaxe dun libro pola boa xente e por guapo. Sí, a verdade é que ademais era guapo. Espero que nunca atope este directo. Xa non se acordará de mí. Pero un gran tipo, ademais. Exacto, iso é como un dito que di, cando non sepas que dicir, tira unha moeda ao aire e céntrate en como queres que caia a moeda. Sí, e sobre todo cando hai que pensar moito cando vas a decir algo negativo. Cando vas a decir algo positivo tamén, que te podes equivocar. Bueno, non sei, sempre hai que ter cuidado co que se dice ou co que se lle dice a outro, porque nunca sabes como vai recibir. Quer dicir, este profesor díxome iso non porque era eu, senón porque creo que porque yo decía a todos os alumnos e porque animaba a todos os alumnos e porque de verdad cree que se xa che ronda pola cabeza e o único que falta é que non te atreves, pois de verdad cree que hai que animar a xente, non? Non é porque fora eu. Pero o caso non é o que el dixo, senón como eu o tomei. Eu estaba receptiva a esa mensaxe. Só me faltaba esa mensaxe. Só necesitaba iso. O sea, ás veces sí que caen por aí frases e palabras, xa é un pouco holístico e romántico, que nos
cambian a maneira de pensar ou que nos cambian o humor do día. Se nos lo cambian para mal, por suposto que tamén nos lo cambian para ben. E hai veces que a mí pásame moitas veces, que colles unha conversa random, aleatoriamente por aí, e parece que é xusto o tema que necesitabas escoitar. Non? Pero bueno, aí xa entramos en sesgos cognitivos, o cerebro fixándose nas cousas que lle conveñen, como cando aprendes unha palabra nova que parece que despois está en todos os sitios. Pois o mesmo. Pero sí que creo de verdade que a palabra cura. Que esa frase de solo unha palabra bastará para sanarme, no meu caso, moitas veces é así. Só unha palabra basta, xa que teña un pouco de ánimo. E bueno, que tamén, perdón pola chapa, pero que me pasou hai pouco, e volvín recordar esta sensación, digo, como é verdade o importante que é o que se di e tamén como se recibe. A mí fan me falla libros. Sí, que en vez de falar, que é mellor facer o da moeda. E xa está. Bueno, Blanco Loureiro xa sei o que quere preguntar, entón voulle facer unha tiradiña co Lenormand, que é o oráculo máis axeitado para as cuestións de Eros. Digo as cuestións de Eros porque así xa sabedes exactamente de que clase de amor estamos a falar. Tais que Blanco Loureiro que che empresta el os libros. Bueno. Vale. Vale. Vale, eu non sei se barallei ben, Ben, sí. Sí. Cádrame. Cádrame o que me saiu. A ver, interpreto. Como sabemos máis. É que non pode evitar. Non pode evitar evadir que sei algunha cousa. La muerte, sí? Pois mira, unha cousa parecida. Mira, saiuche a 19, a torre. Seguida da 10, ves que é unha gadaña. Seguida do oso. Seguida disto do 28, o cabaleiro. Seguida disto, a 30. Oso seguro que é algo de Rusia. Se fora de Suiza, aínda. Vou comprobar aquí unha cousa. Bueno. Eu, polo que entendo, este período de non receptividade no que estás finaliza porque acaba pola túa man. Tiveches un momento de, digamos, reclusión social, de cerrarte a novas experiencias, e estás no momento en que remata, e creo que remata pola túa man. Necesitas, xa estás farto, acabouse iso, vas a segar todo ese mal, vale?
vai segado pola túa man. Ti decidiches cortalo. Por iso o oso é a forza, non? Digamos que eu aquí interpreto como que o oso sai da cova, vale? Deixaches esa hibernación. Deixaches a reclusión da torre, recolliches todas as aprendizaxes que iso che trouxo, pero decides que xa está, recóllelo e sigues. E agora saes de novo ao mundo exterior despois dese inverno da alma ou ese inverno do corazón e ves todo elegante e todo disposto mirando cara ao futuro. Estás de novo receptivo ao que depare o futuro. Non é que leves unha intención, bueno, igual sí, sabes, pero porque polo que contas no chat, pero eu diría que te sintes de novo forte e sereno e bueno, pues receptivo. Estás outra vez no mercado. Estás sentimentalmente no mercado. Antes xa estabas, pero agora todas esas curiñas xa fixeron cicatrizar as feridas e xa dices que se acabó, eres un hombre nuevo e aquí tes o Lirio que cadra tamén moito con isto das ilusións, da frescura, da novidade, do que vai a florecer. Normalmente no Lenormand isto lese como unha carta na que se alcanza a madurez, que representa xa como a belleza ou a senectude. Eu non acabo de ler así. Aquí tamén representa o inverno, pero os cirios van abrindo ao final do inverno, principios da primavera. Aquí hai unha flor que se abre, algo que comeza dentro de ti, dentro de ti. Isto está a falar, eu sinto como solo teu. Vale, entonces, sí, agora é o momento. Está despertando. Está, despois do inverno do corazón, sempre chega a primavera e trae novos agromos de ilusións. Que cadra moi ben coa lectura xeral de outubro. Pomposo de nuevo, exactamente, pomposo. Iso non che dixo as cartas, dixen yo. Chico, pero que queres? Eu, mira, fagoche outra. As cartas veñen a confirmar. Eu non as manipulei, podían ter salido outras cartas, sabes? O que queres que lle faga? Saíron esas. Se facer outra extra. Sabendo que me ibas a tirar hoxe, non che contaba nada, a ver que decías. No. Bueno, vale. Vale. Deixame comprobar, porque os ramos de flores. Non me máis flores, pero es que ao final ten que dubidas de min, pero... Que boas son, por favor. Que boas son. Son boísima, eu. Mira, na extra. A 18. A fidelidade. Aquí hai unha amizade forte. Con lealtade. A carta da estrela, que che trae ilusións e esperanzas e intuicións. Coidado, porque hai medos polo medio e hai persoas que poden intentar romper o que este comezando, se que está comezando. Pode ser
pois eu que sei, xente que che diga non te ilusiones ou non fagas caso ou eu que sei, pois se hai alguén que che gusta e ti ves como que ten interés, pois igual hai xente que che di que hai ter interés, son paranoias túas. Estou poñendo exemplos, é un exemplo, pois me ocorreu, non ten que ver con nada, meu exemplo. Pero o liñeiro de ratas, sabes, hai algo turbio polo medio, pode ser que sexan os teus temores, pode ser iso, pero en todo caso ben seguido dunha carta que representa a abundancia, sobre todo en temas económicos e a felicidade. Claro, ti consultando sobre amor, pois eu creo que isto diríase que é bastante éxito no mercado amoroso, consecución de algo. Ese peixe que hai en mente, ese peixe ou outro peixe, porque no mar hai moitos peixes, pero hai un peixe que vas pescar. Xa cho digo eu. E de novo, un ramo de flores, representa a alegría, a beleza, é unha carta bastante positiva. Así que eu diría que aquí florecen as cousas. Sabes que? Que este ramo de flores son varias flores, non é só un lirio. Eu diría que donde florece é no teu corazón e no de outra persoa. Así que aí hai algo que pode ser mutuo. E ademais, carta dos peixes, que tamén ten un señor, e a carta do ramo de flores, que ten unha señora, e salirome, non o ves na tirada, porque debería ter unha cámara aquí encima, pero míranse, estánse mirando. Así que aquí hai algo de intereses mutuos, hai algo positivo que pode florecer, vale? Sí, hai algo incipiente por aí. Como mínimo, unha amizade ben leal. Unha amizade leal que te ilusiona. Non todo ten que ser amor romántico, tamén vos lo digo. Tamén vos digo que ás veces podese ter unha amizade de lealdade ben estreita con alguén que non é un interés romántico. Ás veces este tipo de relacións marean moito as persoas porque non sabemos entendelas, non? Nos entendemos que unha relación de complicidade, de lealtade entre dúas persoas, sobre todo de sexos opostos, ten que ser sempre un interés romántico. Non o é. Igual te sintes cómodo nunha relación así, nunha amizade así. Tamén pode ser eso o que este a ver, Digo, aclaro, porque sempre tendemos a pensar en pura cosa de eros, e tamén hai que estar atentos a se hai amizades por aí florecendo bonitas, desas que quentan o corazón, vale? E tais, que sempre complementa o meu Lenormand coa súa numeroloxía 9557. Cambio de ciclo, cambio, e equilibrio e cambio e outros 2 nomes. E ti que opinas, Tais? Xa cho acaba de escribir. Pero que quere dicir? Pensamos no que non temos. Certo, só se desexa o que non se ten. Volvendo ao banquete de Platón do outro día, non sei se lembrades, Diotima dille a Platón, non, a Sócrates, que están todos enganados co que é o amor. Que o amor non é un gran deus, senón que é un indixente. O amor é un indixente. Sempre anda desexando o que non ten. E sempre anda pedindo o que non ten. É un zarrapastroso. Fillo da penuria. Cales son os pais do amor segundo Diotima? Non é a penuria. Teño aquí, así que digo, mentras Cosmos, orden, Diotima, ¿dónde estás, Diotima? Diotima. É que isto moloume moito, o do amor como indixente. É unha maravillosa.
Cando nace Afrodita, os deuses celebraron un maquete, e entre eles estaba tamén o fillo de Metis, a Prudencia, que é Poro, o recurso. Vale, o fillo da Prudencia é o recurso. Unha vez que acabaron de comer, presentouse a mendigar, como é natural ao celebrarse un festín, Penia, a pobreza. E quedouse á porta. Poro, o recurso, mentras tanto, como bebera moito, entrou na horta de Zeus e quedouse dormido. E Penia, entonces, movida pola súa escaseza de recursos, tirouselle de riba a Poro e fíxolle cositas. E por esta razón, o amor é acólito escudeiro de Afrodita, por ter sido enxendrado no seu natalicio, durante a festividade polo nacemento de Afrodita. E por ser filla do recurso e da pobreza, é un indixente mendicante. Sempre quedou pobre, moi lejos de ser guapo e fermoso. Sempre é rudo e escuálido, anda descalzo e e non ten fogar. Diotima, mola moito. Os 5 pendenciosos, seguramente. E bueno, pois non sei se alguén dos que acaba de chegar, boas noites, queredes unha lectura, estamos aquí, xa fixemos as lecturas bibliománticas e agora estamos entretidos un pouco cos oráculos. Se alguén quere preguntar algo, pois é o momento. De aquí a un mes actualizamos. Están a salir gratis, vou ter que empezar a cobralas. Pero ti, a ver, Blanc, outro consello, non te obsesiones co que che digan nas lecturas. Porque isto pode ser ou pode non ser. Sabes? Ti mañá levantaste pola mañá e tomas unha decisión que o cambia todo e xa esta lectura xa non se cumpre. Así é como acertamos sempre. Ou non acertamos. Sempre se excusa para non acertar. Pendenciarios era, perdón. Sí, xa te entendera. Veña, Tais, queres que che saque unha Quanjin? Aí che vai, que me vai que... Pero xa estaba suscrito, non? É que non teño o de Twitch aberto. Entonces non me chegan as notificacións. Vos cando vos suscribades ou fagades cousas por aí raras, avisadme. Ana Lobeira. Bueno, pero esa é pa Fran. As lecturas son causalidades que poden ocorrer coa enerxía actual que se ten. Sempre se pode cambiar o futuro. Sí, certo. Dímelo que di Quanjin Mel.
Bueno, pois estas caeron, así que... Nena perdida. A veces podes sentir que te perdiches, pero nunca estás perdida para min. Conéctate ao teu corazón e encontrarásme. Estou ali coidando de ti. Estou ali coidándote. Esta é moi bonita. Esta carta me gusta moito. Será porque moitas veces ando perdida. Xa non tanto, xa non estou tan perdida. É que este mundo é vos un mundo no que nos din que temos moitas posibilidades de moitas cousas e hai que tomar moitas decisións. Ou pensar que se toman. Ou estar todo o tempo mirando a ver que decisión tomar, a que curso me apunto, que oposición fago, a donde boto o currículo. E ao final acabaste perdendo. E perdeste porque chega un punto en que xa non sabes onde encaixar. E chega un punto no que te dis, pero para que demo quero encaixar eu aquí? E xa non te ves en ninguna parte. Non ves cal é o teu lugar. Entón, senteste moi perdido. Digo porque, bueno, pues porque pasei por aí. Entón, tamén é interesante comentalo. Bueno, non sei se conectar co corazón pode axudar, sabes? Cando tes moitos outros problemas materiais. Pero claro que é evidente que se te sintes tan perdido, tampouco sabes despois como sair adiante no máis material, por onde tirar e que facer. Bueno, xa nos entrou un bot. Bueno, eu perdínme por non poder loitar máis e cando me decatei, pois xa se formou a xaula. Bueno, entón non estás perdida. Sabes que estás nun sitio e non podes sair, pero non estás perdida. Empreste os alicates. Que me mandaron con Loureiro? Non sei que che mandou, non abrín o link. E desfeito ás veces, pois falando isto de estar perdido. É que chega un momento en que te descoñeces a ti mesma. Entonces dis, esta que son eu agora, que non se parece a que era eu con 20 anos, é porque realmente ten que ser así, porque claro, con 20, con 30, con 40 anos non és da mesma maneira, nin pensas da mesma maneira, ou é porque en algún punto abandonei pois todas as cousas que me gustaban, todas as cousas que me facían ilusión, ou todas aquelas cousas das que eu pensaba que podía traballar se loitaba, se estudiaba, se tiraba para diante. Se tirei a toalla é porque tiña que tirala ou porque de verdade perdínme? Que pasou aí? Entonces, é frustrante. É a crisis dos 30, supoño. Bueno, dos 30 está me durando bastante. Eu xa encadeei a dos 25, encadeei na cos 30 e a dos 30 vou encadear co dos 35 porque van me caer en decembro. Isto vai ser moi malo. A única miña esperanza é que sabedes que, vale, que eu a astroloxía non sei, pero sempre fago o chiste este de que Plutón, o anano ese do sistema solar, que se é planeta ou non é, tampouco o sei, estaba no signo de Capricornio. Eu son Capricornio, entón eu sempre fago o chiste que a ver se vai dunha vez e me deixa en paz, porque parece que Plutón pasa
como uns 14, 15 anos en cada signo e arma desastres. Entón, a min, xa os Capricornio que nos deixa un pouco en paz, de feito creo que sae do signo, xa está no último grado do signo de Capricornio, pasa agora a Acuario. Espero, de verdade, que iso signifique que vou sentir unha liberación e que me vou encontrar outra vez. Xa estou esbardallando demais. A miña vida, ata que chegou o COVID, a miña vida era oficina e gym. Agora é casa, teletraballo. Supoño que tamén é unha xaura. Se acaso existen os planetas e non somos, como di o Mr. Tartaria. Os planetas existen. Son planos, planetas. Senón chamaríanse redondetas. Ai, Dios mío. Eu xa, cando chego a este nivel de chiste... No, pero é verdade, vivimos, como diría Bauman, aínda que xa sei que non hai moito fan de Bauman entre nós, vivimos nun momento, nun mundo tan líquido onde todo cambia e todo son posibilidades de camiños. Claro, ti no século XVIII ti nacías nunha familia de campesiños, máis ou menos a tua vida estaba xa determinada, sobre todo se eras muller, se eras home tamén. Ti ibas facer o mesmo traballo que teus pais, se ibas a mudarte ou cambiar de casa porque forades moitos irmáns e a vida un tense que labrar a súa vida. Pois o máximo que te ibas desplazar pois sería dentro do teu país, ao mellor 20, 30 kilómetros, que había xente que viaxaba moitísimo, os ricachóns facían o tour por Italia, bueno, eso era máis no século XIX, tal, pero non había obviamente tanta mobilidade, aínda que había no nivel de hoxe, e non había esta idea de múltiples e infinitas posibilidades, porque ao final o que temos sempre é a sensación de que fagamos o que fagamos, tomemos a decisión que tomemos, ímonos equivocar, porque sempre vai haber un camiño mellor. É un pouco o que pasa agora con isto do poliamor e todo iso, non? Que te vas conformar con un marido se sempre vai haber outro mellor á volta da esquina, ou unha relación mellor ou algo mellor. Entón, non pisamos todo o tempo sobre barro, sobre areas movedizas, non sentimos o chan firme, non hai nada firme para nós, ni sequera as religións. Cada vez somos máis... Non estou a defender as religións, ni moito menos. Pero liberámonos de todo ese dogmatismo e fora desas cadeas que atopamos pois a incertidume, porque antes tiñamos respostas que non eran as correctas, nin as máis boas para nós, nin as máis verdadeiras, pero eran respostas que daban solidez. Pero agora só tes preguntas. Entón, sinteste abrumado e sinteste perdido. E despois, se xa todo che vai mal, sabes, que non é que atoparas un traballo e te vas quedar aí 20 anos de secretaria, como miña mãe, por exemplo. Que estás cun contrato de 3 meses aquí. Blanco Loureira é a excepción, xa sabemos, xa non o contou. Estás 3 anos aquí, que un contrato de un ano, que un non sei que incluso quen é funcionaria, que eu teño amigas que son profesoras e cada ano viven nun sitio diferente, que tipo de estabilidade podes ter, non? Hasta ese nivel estamos. Entón, é normal que todos nos sintamos perdidos, e moi esta sensación xeral como de desesperanza, de non hai futuro. Non é que non haxa futuro, é que xa non está tan determinado como estaba no 19 ou no 18, e ademais estamos a vivir en decadencia económica e social. Estamos a cambiar as estructuras e péchanse moitas cousas
que pensábamos que sempre iban a estar aí, non? Sempre pensamos que íbamos a ser que nosos avós tiveron unha vida pobre pero foron a mellor, nosos pais tiveron unha vida mellor e foron a moito mellor, e a idea era que as novas xeracións non, que todo iba a ser como un crecemento exponencial. Esa idea de progreso decimonónica que realmente creímola porque se vivía. Bueno, pois xa non é así, ata iso se desmoronou. Entonces, como non vas a estar perdido ata no máis esencial, que é ir mercar un yogur natural ao supermercado? Que se o bifidus, que se o sen lactosa, que se o de kéfir, que se o de proteína, que se o de non sei que, máis os de sabores, e máis... Como non vas a estar perdido? Non nos gusta a incertidume aos seres humanos. Se nos gustara a incertidume, non teríamos inventado os oráculos. Polos deuses e deusas todas, fai un programa do señor este, como sabedor, nada, pero como personaxe mola milísimo. Requírese un do curro sumo. Pero de quen falades? Estamos conectados a Satania, como pronosticou Mago de Oz no do ano 2000. A mí, como gnóstica, este pavo católico mola. Sí, eu son un esclavo, fijo. Véndenme entre empresas cada X anos. Esa é outra cousa. Somos escravos, Somos escravos. Véndennos que non, porque, home, as condicións de escravitude cambiaron moito, queiras que non. Pero somos escravos. Un escravo romano, por exemplo, tiñan un tipo de escravo que eran os pedagogos, os que enseñaban aos nenos. Algúns eran escravos e vivían ben. Non se adicaban ás tarefas duras e non recibían latigazos. Ahora sí, pertencían ao seu amo, non tiñan liberdade de elección en moitísimas cousas e non podían votar, non? Por exemplo, entre os gregos, os escravos, os metecos non podían votar, non era unha democracia extendida como a de hoxe en día. Por outro lado, tiñan todo. E se o meu amo lle vai mal, a min vai-me mal. Claro, así era o sistema. Cousa que a empresa, bueno, se lle vai mal ao tampouco queren que lle vai mal ao traballador. Ou sí, dais igual. E o traballador dalle moito igual á empresa tamén. Pero como dixo meu exogro, estábase mellor de escravo, que polo menos tiña aceite e comida. Pero agora aquí tes que pagar a ti. Subrogación, chaman. Pero bueno, si, é outro xeito de escravitude. O futuro está en crear unha rede social ao marxe do sistema, sen que o sistema se decate, pero tamén en votar e entender de política, que non partidismo, senón en entender que a política é loitar por melloras contra os que queren facer sen consultar e gañando o todo. Sí. A ver, é que eu creo, falando de distopías políticas, eu creo que o futuro vai a ser estados moi pequenos, moi pequenos e manexables. Sabes? Que España xa é demasiado grande ou Francia demasiado grande para gobernarse. Porque hai que xestionar demasiadas cousas. Xa son coas cousas públicas, tipo luz, recursos e tal, non ten nin comparación con hai 100 anos, coas cousas que hai que xestionar. E, polo tanto, as decisións sempre se tomaron mellor en grupos pequenos que en grupos grandes. Porque ademais tampouco se pode atender como se debe á diversidade dos tipos de poboación en todos os lugares. Eu creo que o futuro vai ser precisamente entender política, pero política no sentido de polis, de gobernar cidades-estado.
pequenas, volver ao pequeno e participar activamente nas decisións públicas, políticas. Eu penso que vai tocar unha terceira guerra mundial. Bueno, nalgún momento tocará. É aí que a sociedade ten que ser o contrario. O contrario de que? A ver, onde é máis fácil que haxa un tecido social? Nun núcleo pequeno ou nunha gran urbe? Nun núcleo pequeno. E iso non vai a cambiar. Nunca. Porque trátase de individuos que se necesitan uns aos outros. Que se necesitan, que é supervivencia. E esas relacións téxense na rúa de man a man. E, por tanto, é no núcleo pequeno, en nos grupos pequenos sólidos, onde se texen todas esas cousas. É que incluso, por exemplo, nas cidades había moito iso de a vida de barrio, os barrios como pequeno núcleo co tecido social máis compacto, coas relacións sociais máis estreitas dentro da cidade. Bueno, en fin, levo aquí 1 hora e 47 minutos. Naide se suma a facer máis preguntas. Estamos xa así esbardallando como moito da vida. Sempre se me vai das mans. Pero é inevitable porque ao final, cando consultas os oráculos, pois acabas tendo que obligarte, é unha obligación reflexionar sobre as cuestións que se poñen sobre a mesa, non? Ou que intentan resolver as cartas. Por iso son exercicios interesantes. Ao contrario do que acabas de comentar, notase que fai mil que non falamos e estamos desconectadas. Espero que se é por mí podamos solucionalo. Isto non fai falla que o digas en alto e algo entre nós. Pois acabo de decirlo en alto. Por que? Ti crees que a sociedade ten que funcionar a gran escala? Home, que tería que ser, pero eu estou así como un pouco desesperanzada e creo que non, que iso non funciona. Sabes? Pero son puntos de vista. Te falas como que non escoitaches. Bueno, en fin, que vos parece se imos pechando directo? Sí? Será hora de ir pechando. Moitas gracias por estar. Moitas gracias por verme, por participar no directo, por entrar no xogo. Está por aí falando polo chat. Espero que vos gusten este tipo de directos. Por suposto faremos outro de bibliomancia de novembro. Non sei exactamente que día, porque claro, cadran unhas datas un pouco complicadas, pero supoño que un mércores 30 podería ser un bo día. Xa veremos. Os xoves vémonos no informativo As Bravas. Podedes mandarme cousas e suxerencias de temas, a non ser que me inspire de última hora, non sei moi ben de que farei o directo como farei. Bueno, pois en máis, seguidme nas redes sociais. Mañá subirei por Facebook a interpretación da bibliomancia de hoxe, así que estade atentos. De verdade, moitísimas gracias por vir
e por estar e por participar. Sois uns soletes todos. Deixo vos un pouquinho de música para pechar.